Temos xa o último punto, non? Rogos e preguntas. Primeiro se leen as respostas do anterior. Voceira do grupo de goberno ten a palabra. Gracias. Respostas ás preguntas do BNG. Sobre lousas soltas en diversas beirarrúas. Nestes casos, ao igual que noutras deficiencias que se detectan, o Goberno municipal realiza as necesarias tarefas de mantemento en función dos medios dispoñibles. Respecto ao servicio do SAF, a subrogación das traballadoras e traballadores foi efectiva pola empresa que está a xestionar o servicio ata que se finalice a licitación en marcha. Na dita licitación tamén se contempla a subrogación deste persoal. Sobre o auditorio e templete do pasatempo. Os danos existentes serán arranxados en función dos medios dispoñibles. Respecto ao camiño escolar ata o centro Pai Menín, no seu momento o goberno local encargou o deseño do dito camiño, que transcorre por unha vía de titularidade autonómica, polo que o día 7 de marzo de 2017 se lle trasladou á Xefatura Provincial da Consellería de Infraestructuras e Vivenda da Xunta de Galicia o estudio relativo para corrixir a problemática de acceso peonil a dito centro. Sobre os restos de barcos no porto de Betanzos. O porto de Betanzos é titularidade da Xunta de Galicia, correspóndelle ao Concello a limpeza viaria e os pequenos mantenementos de dita infraestructura. Sobre respostas ás preguntas do PP. Sobre a convocatoria de becas escolares, o expediente está iniciado dende os servicios sociais municipais. Non hai máis. O Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Vimos insistindo desde hai tempo na necesidade de colocar os colectores de lixo de maneira que non impidan o tránsito peonil ou a seguridade á hora de atravesar pasos de peóns ou interseccións entre varias vías. E por máis que o goberno local asegura que están colocados de xeito axeitado, o certo é que en toda a zona nova da cidade danse a diario situacións de perigo para os peóns, sobre todo cando por riba pois, coincide con estacionamento indebido mesmo a carón dos colectores. Entendemos que a disposición pode ser a máis favorábel para a empresa de recollida, mais convén ter presente que o actor máis vulnerable no espazo público é precisamente o peón e o deber do Concello é protexelo. Polo tanto, preguntamos por que motivo non se adecúa a situación dos colectores de lixo nas rúas para garantir a seguridade de cruces, interseccións, pasos peonís, vaos, etcétera, e que prazos barallan para tomar medidas e reverter esta situación. Que respondeu o consorcio nas anteriores veces que se trouxo este asunto e que dixeron que trasladaran? En segundo lugar, pais e nais e membros da comunidade escolar do Vales Villamarín téñenos trasladado innumerables queixas coa xestión do goberno local no que ten a ver con el no colexio. Ademais do retraso das obras do patio cuberto, no firme dese patio novo quedaron os ferros cos que se fixaron as vallas cortados cunha radial, máis sobresaindo do pavimento varios milímetros, co perigo que supón isto para crianzas que utilizan o patio a diario. Ademais, o parque infantil instalado polo goberno local hai anos na zona máis próxima á escola infantil da Galiña Azul desprende do seu pavimento de caucho un po negro que, ademais de estragar roupa e calzado, é inhalado polas crianzas. Do mesmo xeito, as lousas de caucho recén instaladas no patio cuberto afunden co simple peso dunha persoa camiñando e finalmente aseguran que, malia os anuncios do executivo local, o comedor escolar no edificio de primaria non ten espazo abondo e que hai escolares comendo en pupitres de aulas. Non consideran un pouco cínico criticar canto non fai a Xunta cando teñen todas estas cousas no seu haber? Cando pensan poñer fin a todas estas deficiencias imputables directamente á xestión do executivo local? A quen corresponde ou correspondeu a dirección facultativa e a coordinación de seguridade da obra do patio cuberto que deixou semellantes perigos para as crianzas no patio? 3. Subindo para Angustia, había unha marquesina que hai unhas semanas foi derribada por unha colisión. A dicir da veciñanza xa son coñecedores desta situación porque foi comunicado ao Concello, mais non fixeron nada ao respecto. Como está empezando o inverno, para cando teñen pensado repoñer esta marquesina e evitar que a xente agarde a intemperie polo bus? Cuarta, desde o pasado mes de febreiro o goberno local repartiu xenerosamente imaxes do logotipo de 800 aniversario do traslado á cidade. Descoñecemos que criterios son os que levaron ao goberno local a decidir quen era VIP e merecente dese oito de porcelana e quen non, mais o certo é que non é algo ao alcance de todas, mais porén pagámolo todas. É un de tantos gastos en atencións protocolares que descoñecemos contía e importe, polo que solicitamos que nos expliquen canto custou o contrato de diseño exclusivo e entrega das figuras de porcelana do Castro con copia de contratos e facturas. Non sabemos si son coñecedores de que algúns deses VIP non tiveron en consideración a xenerosidade do goberno local con cartos públicos e puxo á venda en tendas de segunda man a famosa figura. A canto nos custou cada unidade? Consideran que isto que acabe en tendas de segunda man apenas uns meses despois de ser entregada aporta realmente algo á nosa veciñanza? Temos visto, ademais, que outros negocios teñen á venda deseños con este deseño exclusivo propiedade do Concello e quereríamos saber en que termos se lle cedeu os dereitos sobre esa imaxe municipal e que beneficios reporta ao Concello de Veciñanza tal cesión. E quinta e última, a Lei de Facendas Locais, no artigo 168.4, establece a obriga dos presidentes ou presidentas, como é o caso das corporacións locais, de enviar para aprobación inicial o orzamento antes do 15 de outubro de cada ano, a fin de que sexa aprobado ou emendado e poida entrar en vigor co ano natural o 1 de xaneiro de cada ano inmediato seguinte. A alcaldesa de Betanzos incumpriu esa obriga legal este ano por segundo ano consecutivo, ao igual que fixera o seu antecesor, de maneira que levamos todo o 19 aínda co orzamento prorrogado de 2017 e ao que se ve comezaremos o ano do mesmo xeito. Agora non poden culpar a oposición de non ter orzamento, polo tanto, cal é o motivo do retraso? Teñen pensado elaborar un orzamento municipal para o vindeiro 2019 e en que prazos? máis nada. Voceiro do Partido Popular, ten a palabra. Gracias. Vecinos y residentes de la Rúa Nova y travesías contiguas nos han trasladado en las últimas semanas una serie de quejas relacionadas con estas zonas. Por un lado, el mal estado en el que se encuentran numerosas macetas jardineras ubicadas a lo largo de estas calles, como también la deteriorada ornamentación que hay en ellas. Por otra banda, reclaman de la misma manera mayor atención en la limpieza viaria de estas zonas, incidiendo además en que en varias de estas calles y que poseen pendiente, el verdín existente provoca en ocasiones resbalones con el consecuente peligro de caída. Por ello, rogamos al Gobierno municipal a que subsane este tipo de deficiencias mencionadas a la mayor brevedad. Durante este mes de octubre, varios grupos de estudiantes universitarios han vuelto a poner sobre la mesa su malestar por no disponer de un horario adecuado para sus horas de estudio. Es por ello que nos trasladan la necesidad de adaptar y ampliar los horarios en la biblioteca municipal para de esta manera poder tener una mayor disponibilidad de tiempo para el estudio. Rogamos al Ejecutivo local a que en la medida de lo posible lleve a cabo las gestiones necesarias para dar cobertura a esta demanda. La parcela de titularidad municipal, ubicada en la parte superior de las instalaciones de la Escuela Taller, vuelve a presentar desde hace tiempo una imagen no solo de abandono total, sino que también se ha convertido de nuevo en una parcela de depósito de escombros y residuos varios, llegando hasta tal punto de observar ciertos materiales cuya recogida debería adaptarse a los procedimientos de la actual legislación medioambiental establecida. No es la primera vez que se da esta situación en este espacio, al igual que no es la primera vez que empresas que realizan obras en nuestro municipio, la están utilizando como punto de escombro. ¿Es consciente el Gobierno municipal de esta situación? ¿Ha concedido o dado algún tipo de permiso el Concello a las empresas que vienen a realizar obras a Betanzos para depositar en esta parcela escombro vario? Rogamos al Gobierno municipal a que lleve además a cabo la limpieza inmediata y acondicionamiento de la citada parcela. Hace más de 2 años, y a petición de este grupo, desde el Gobierno municipal se nos informaba de que ya se habían realizado las gestiones oportunas para dar paso a reparar y subsanar el puente ubicado sobre el río Mendo a su paso por el Martinete. Una infraestructura que continúa presentando a día de hoy serias deficiencias en sus bases y pilares que obviamente provocan una grave situación de peligro ante el paso de cualquier viandante o ciclista, ya que se trata de una de las zonas de paso en la ruta de estos últimos. ¿Cuál es la razón por la que a día de hoy se continúa sin reparar este puente? ¿Cuáles fueron los pasos y o gestiones que se han llevado a cabo desde el Ejecutivo local para manifestar que ya se iba a reparar? Estamos una vez más a las puertas de un nuevo invierno y esta infraestructura es además la época en la que su deterioro avanza con mayor celeridad. Por ello, y antes de que se produzca algún incidente, rogamos al Gobierno local a que en la medida de lo posible acelere para llevar a cabo la reparación de esta instalación. Quinto y último, en el año 2015 y 2016 se habían aprobado sendas iniciativas por parte de este grupo para llevar a cabo una comisión de valoración en la asignación de las subvenciones nominativas por parte de este Concello. Si bien es cierto que estas bolsas son de verdadera ayuda para aquellas entidades a las que se les viene otorgando con carácter habitual, también lo es la necesidad de establecer unos valores determinados a tener en cuenta y que de alguna manera definan con mayor claridad y sean reflejo de las características y circunstancias reales de cuáles han de ser las cantidades que en justicia se le vayan a asignar a aquellos colectivos que resulten beneficiarios de este tipo de subvenciones. ¿Tienen pensado en este mandato crear esta comisión de seguimiento y valoración? Nada más y muchas gracias. Ben, pois sen máis asuntos que tratar, levántase a sesión.